decidimos meter estos maravillosos caracois por varios motivos, non? Nos concertos dicimos que hai varias excepcións e os nosos fiéis que vayan a cada concerto cada día lle descubrimos unha nova porque ten moitos motivos isto. O primeiro motivo é que nos encantou a portada cando nos propuxeron os creativos, entre moitas outras, chama a atención, é chamativo, calquera persona que pase por unha tenda de CDs e vexe esta portada vai querer saber que é o que hai aí, non? E ademais representa moito o que facemos, é a fusión, a propia fusión é o caracol, por así decirlo, como hermafroditas que son, non? E ademais deso, digamos que están nunha posición de fusión, como se falan personas, non? Todavía máis. E ademais temos outra cousa, non? Que dicimos no noso texto interior do disco, que a gaita sai da súa cuncha para facer calquera tipo de música e aquí está o caracol salindo da súa cuncha. Folfusión, digamos que é unha continuación do noso traballo discográfico con esta nova formación de quinteto, que a súa vez é unha continuación de Bellón Maceiras Dúo. Levamos xa tempo con este proxecto e decidimos sacalo ahora despois de, penso que uns 2 anos de rodaxe, máis ou menos. Sin dúbida, Folfusión define moitísimo o que é o CD, non? Aparecen, pois, fusións de todo tipo, unha fusión estilística de diferentes temas, daqui e da colá, valses, samba, sabanera, moñeira, xota, blues, swing, en fin, toques de jazz, de todo un pouco, non? Por eso de Folfusión. Quisimos facer algo diferente, algo innovador. E por aquela, pois, non había ningún dúo de gaita e acordeón. Foi un pouco así como xurdiu, bueno, que nos aí falamos e quisimos facer algo distinto. E nada, un pouco por evolución natural, digamos, por un proceso, pois, eso, natural, non? Pois a cousa desembocou, pois, nun quinteto, pois, quisimos facer, agrandar un pouco a cousa, enriquecer un pouco de matices e de sonidos e todo. Entonces, pues nada, contamos con uns músicos estupendísimos, como son Miguel Amas, Juan Tinaquero e Cabe, que son uns fenómenos. Entonces, nada, aceptaron a proposta e de aí, pues, empezamos como quinteto e nada, a toxe. No CD hai temas, digamos, versións de temas que as facemos, digamos, moi nosas, non? Atrevéndonos a meter, pois, digamos, sonoridades que non son propias delas. No tango Folklore de Richard Galeano, que é un tango tipo Piazzolla, vai a gaita polo medio, a gaita nun tango, non? É un pequeno xogo que funciona moi ben, incluso temos unha parte aí ao final que cambia a swing dentro do propio tango, improvisando un poquinho co punteiro directamente. Depois temos tamén fusión, ou sea, unha fusión bastante chamativa que nos concertos a xente chama a atención e que, a pesar de que están conceptualmente, digamos, no tempo, estén bastante cerca, como é Unha noite negra do trigo San Luis Blues, despois, a hora de verdade, están moi lonxanas, non? Hai vals francés tamén levado moi ao xeito noso e, aparte, algunhas composicións propias que van metidas nun contexto de viaxe estilístico sempre, pois, tipo fanfarria, tipo español, pasador español ou aire andaluz, outros temas de parte de estética medianamente pop, poderíamos decir. Introducimos o espicho, que son as melodías metidas dentro das nosas propias melodías moi recoñecidas, que metemos dentro das, digamos, a mesma armonía do tema, ocultas, incluso por debaixo de outra melodía, para que a xente a recoñeza ou non e salte ese pequeno chip. Bueno, pois a faceta de compositor, a verdad, bueno, aí digamos que as pezas moitas veces salen, non? Moitas veces te pose e non sale nada, e cando non tes tempo ou non podes ou tal, salen cousas, pois, inspiración, non? Que lle din. Pois moitas veces cousas salen así, hai algunha composición, bueno, miña neste caso, aí no CD, hai outras por aí que non están grabadas, que mellor irán nun futuro, o que sexa, pero bueno, fundamentalmente, xa digo, me gusta sobre todo arranxar máis que compoñer, sobre todo coller algún tema e facerlle algunha trebellada, xunto os compañeiros, e nada, é salir, que salgan cousas que nos aporten cousas e que quede original, sobre todo. Bueno, a verdade é que nós, por sorte, ao ter unha formación relativamente pequena, tanto fomos como quinteto como a moitos sitios como dúo, pois a verdade é que tivemos ocasión de visitar moitos lados, non simplemente en Europa, sino incluso fomos a tocar a Estados Unidos, a Nova York, bueno, en fin, moitos lugares que a verdade é que a visión que teñen é un pelín distinta a Galicia, non? Dáselle máis valor que aquí, ainda que pareza mentira. Para que, digamos, que a música se valore, non? Incluso, pues, o que está pasando ahora, as ventas e todo isto, supoño que haberá un período de adaptación natural a este novo mundo digital, non? Os discos en iTunes e todo isto, que este disco noso pois tamén está aí, non? Digamos que eso supoño que será unha faceta e outro será unha faceta social.
Evidentemente en todo o mundo caeron as ventas, pero, sin embargo, o cariño con que se merca en algúns lugares non é igual que pasa en Galicia e en España, non? Notase moito eso. Eu teño que dicir que son especialmente un coleccionista de discos, encanta meter un disco original na casa. Está moi ben todo digital, non? Pero ter o disco original na casa é un conto que non se pode ler de outra maneira sin saber o que está contando o autor gráficamente. Eso ten que pensar. Se alguén se quere enterar de verdade o que é un disco, ten que ter o original. Outra cousa que se ten que facer é a educación. A educación musical da xente todavía segue sendo moi baixa. Igual que se estudia matemáticas, tense que estudiar con mesma intensidade a música, non? Ademais que está comprobado con miles de estudios que os rapaces que estudian música non é que sexan máis listos que os outros, pero si teñen desenroladas moitas facetas máis que outros rapaces normais e aprenderían a valorar moito eso, non? Incluso facetas dos pais de levaros aos teatros, ver que é unha cousa seria e que, por suposto, fomenta empleo e é tan válido como a construción, como calquer outro traballo, funcionariado, que sea. A música é un mundo en potencia e, sobre todo, é arte, non? Teñen que aprender a valorarlo.